Noia contará con 4 días de Entroido, o concurso infantil e o Terro da Sardiña protagonizarán o Entroido 2022. No que non haberá Rally paris da Car por precaución. O Concello de Noia volverá a albergar o Entroido logo dun ano de paro obrigado pola pandemia. Serán unhas celebracións atípicas para o que viña sendo habitual. Os festexos comezarán o venres 25 coa amenización da charanga Vila de Noia a partir das 8 da tarde. O sábado será quen da tradicional concurso infantil de disfraces, que este ano non vai a ser tradicional porque non vai ter a mesma distribución que viña tendo nos anos anteriores, entón contarvos que vai ser un concurso un pouco atípico. Vai ser eh vai ser montar un fotocol aquí no claustro, bueno, aquí no no claustro do concello, montarase un fotocol e todos aqueles inscritos acudirán ao, ao claustro a facerse unha foto que o xurado valorará posteriormente, non no mesmo día, isto evitará que que haxa acumulación de de xente ali no claustro. Será para rapaces de 15 anos ou menos e constará de tres categorías: individual, parella ou grupo. Para participar é preciso anotarse antes do día 25 ás 3 da tarde enviando un correo a eventosconcelloñoia@gmail.com onde debe indicarse nome, apelidos, nome do disfrace, categoría, enderezo e número de contacto. O lunes e o martes haberá talleres dentro e na Casa do Concello e o mércores será quen dado enterro da Sardiña. Acompañados pola charanga Licorca, a saída ás oito e media do curro, en condución rápida a to paseo. En condución rápida porque de momento eh, vamos a eh, ser prudentes cas procesións, entonces teremos la exposta na Plaza de Abastos, e logo daremos paso con ela ao paseo donde se vai a incinerar entón a xente que queira acudir pois, eh, do paseo Este ano non se recuperan todas as celebracións Unha das actividades máis recoñecidas como o Rally París Dakar non estará presente na programación do 2022 por precaución Este ano non se puido levar a cabo porque, vamos a ver, eh, é un concurso eh, que leva unha serie de programas non se programa dun día para outro, vale? Leva un tempo eh, a preparación, eh, falamos con algunha comparsa e non ensaiaron tampouco, dada a situación que tuvemos. Eh, o rally, eh, vamos a ver, acude moitísima xente, entonces eh, como viña sendo habitual polo tema da pandemia, eh, non podíamos consentir eso, por precaución, entonces este ano o Rally París Dakar non nos vamos levar a cabo. Os alumnos do Pilar Máis Tú, os Banda Mueca, Amicos e Rumbi Acción Films fixéronse cos Alberto Romero nas categorías de Educación Primaria, Secundaria, Diversidade e Libre.